A Pobra vivía esta fin de semana un dos días máis emotivos do ano coa procesión votiva das Mortallas. O nazareno saía pasadas as 10:30 da mañá da igrexa de Santiago do Deán, acompañado dunha multitudinaria comitiva. Entre eles, 4 cadaleitos e numerosos ofrecidos que quixeron así amosar a súa devoción polo santo, tras ter superado algunha doenza. Bueno, eu ofreceme a ver atrás da caixa porque eu pasei moi mal, cando estaba de pequeniño. Bueno, este ano vamos a caixa polos dous, porque a mí fixeron un trasplante bipulmonar, ofreceunos a miña filla, a nai do neno, entón este ano hai cumprir a promesa como todos os anos. Bueno, eu levo ofrecida desde hai moitos anos por motivos de saúde, ofrecimo o nazareno e a miña forza para seguir adiante. Cada ano traigo unha carga nova neste hábito porque son moitas as cousas que pido e por moitas persoas ao largo do ano. Tuve un cáncer. Entonces ofrezco todo el cuerpo para que, bueno, que el Cristo me ilumine y que me pase lo que... Que cure todo. Exactamente, mejor dicho. A maior parte deles ían ataviados con túnica morada e algúns realizaron un percorrido descalzos. Un percorrido por todo o casco urbano da Pobra que realizou a súa tradicional parada na Covecha, na que os veciños puideron achegarse a tocar o manto do nazareno. Aínda que a xornada máis multitudinaria e emotiva foi onte, hoxe continuaron os festexos. A Orquestra París de Noia e un innovador espectáculo de xogos de artificio e drons porán o mellor broche ao nazareno.